Bueno, boas tardes a todas e a todos. É que a Aula Castelao eh, quere facer unha defensa das humanidades, estamos repartindo por todas as redes sociais, etc., porque consideramos que, aparte de todo o que estamos a tratar aquí e demais, é fundamental facelo. Se non existeran as humanidades, tampouco estaríamos nos aquí falando do que falamos, non? Desde o profundo convencemento de que o hiato existente entre ciencias e humanidades debe dar paso inmediato a un achegamento e que deste trazo debería definir a tan debatida xa desde os anos 60 do pasado século, terceira cultura, comenzamos o noso alegato. Porque o feito de primar as ciencias sobre as humanidades deixanos en orfandade, Quedamos rodeadas e rodeados polo útil, concibido como aquilo que será solucións a curto prazo, e polo universo do artificial, aparentemente perfecto. Non hai máis que ver os nosos sistemas educativos onde se impón o manexo da tecnoloxía, da informática, os procedimentos algorítmicos e a economía formalista xunto co inglés, claro está. Pero esquecémonos de que a intelixencia é algo máis, é o razoamento, a reflexión, o tomar decisións e o formarse unha idea determinada da realidade. A ciencia sen máis non xera a conciencia ético-política. Do coñecemento científico non se deriva directamente a conciencia cidadá. Tampouco dignada nada ou ben pouco das mediacións sempre complexas polas que o ser humano pasa da teoría en sentido propio a decisión de actuar e, por suposto, non nos leva a priori nunha porcentaxe demasiado elevada a situármonos en contra dun modo de produción danoso, dos ataques ao medio ambiente, da globalización do capital fronte á parcelación das persoas, da experimentación con seres vivos, da existencia dun precariado cada vez máis numeroso, das mentiras ou medias verdades dos medios de comunicación. A comunidade científica, moitas veces, está determinada por situacións ou intereses a lleosa a ciencia e por ideoloxías e capitais dominantes no momento en que se investiga. Isto non é ningún segredo. Non podemos abandonar a reflexión filosófica, nin podemos nos abandonar a nos mesmos, o desarraigamento cultural é a mesma nada, nin podemos perder o sentido histórico, nin a historia das civilizacións, nin a do pensamento económico, sociolóxico, político, Non podemos abandonar a autocrítica fronte a fibris ou soberbia de algúns científicos, nin abandonar o outro partindo sempre do coñecemento dos seus hábitos, das súas razóns, do seu modus vivendi. Non podemos abandonar a resistencia ante o nocivo ou a moral, nin a sensibilidade. Se aos gregos demostraron que non é patrimonio duns poucos, pois podese e débese aprender. En a mesma liña, que faríamos sen a arte, sen a literatura, sen a música, sen esas outras formas de reflexión, de posicionamento, de captar o matiz, es outros horizontes, esas outras linguases complexas. Sen elas, non hai a menor dúbida de que estamos condenados e condenadas a nos conformar coa nosa propia vida. Tampouco podemos abandonar aquelas linguas como o grego ou latín, exponentes de visións de realidade e posturas ante o mundo, que unha e outra vez renacen entre nós, e non como mero postulado, senón como proxecto. Linguas que afondan no sentido da propia linguaxe, que estructuran o pensamento e nos preparan para nos enfrontar os problemas, que ademais nos conectan con outras moitas linguas e non só as romances, ata o punto de podermos entender incluso con alemán a base de palabras portadoras de raíces latinas e gregas. O latín e o grego son tamén básicos de face a ortografía de moitas linguas e non só na súa vertente culta. E básicos para entender as peculiaridades ata as sintácticas, non non so só da lingua romances e das linguas flexivas, senón doutras como o propio inglés. Tampouco podemos esquecernos, por obvio que isto sexa, das achegas masivas grecolatinas o vocabulario especializado, case global, dos ámbitos do dereito, a tecnoloxía, a medicina, a física, a bioloxía, a lingüística... Pensar nun mundo sen humanidades non será senón interrogantes, pois que nos quedará de dignidade? Que de liberdade? Como aprenderemos a nos defender? Como melloraremos a comprensión, a comunicación? Que creará e avivará a nosa autonomía, o noso sentido crítico, a nosa apertura mental, o noso compromiso? Que espertará a empatía? Que dará sentido que facemos e o que nos fan? Que nos abrirá o traballo en equipo o respecto do outro? Que nos despertará a consciencia de que hai un mundo que compre ser cambiado? Parece claro que non somos nos as xentes de humanidades que temos que nos defender ante a sociedade, senón que precisamente quen está a desmantelar o sistema educativo a clase política ou con Habermas, quen vira como tal en ausencia de algo mellor, quen debe explicar por que o fai. E non lles debe resultar tan doado, pois non atopamos ninguna crítica demoledora senón máis ben eloxios. Porque entón, e senón o poden explicar, que obren en consecuencia. E se algún día se poñen a iso, desde aquí pedimos que o tome moi en serio, pois a recuperación das humanidades ten que pasar pola destrucción do modo de impartir case todo o que as engloba. Nos, os de humanidades, queremos educar cidadáns imbuídos polo espírito, a conciencia e o posicionamento que estamos a describir. Non queremos individuos nos que o único que se potencia é a capacidade memorística. Non estamos reivindicando esas humanidades que se elevan a un concurso de televisión nin individuos que visitan o Louvre porque son capaces de identificar unhas cantas obras que nin miran, so ven, ou que poden recoñecer a porta de Brandenburgo na publicidade dunha empresa de turismo, ou que vomitan diferentes linguas en pensar nin no que fan nin no que din, ou entenden a música como un exercicio da memoria cheo de virtuosismo. Se o miramos polo lado bo, sempre un paso cara adiante, terse a nas mans e polo miúdo unha enorme casuística do que non se debe fater. Moitas grazas.